Bueno, boas noites a todos. O primeiro, quero felicitar a ACB pola iniciativa das camisetas solidarias con Kyle Kuric, lóxicamente, e mandarlle a maior aperta de parte da familia do Obradoiro, a maior. Desexarlle a Miquel Motos que teña unha pronta recuperación do seu cóbado. E despois de iso, que son as cousas tristes do deporte, falar do partido. Pois, a verdade que estou moi ledo porque foi unha vitoria que nos exixiu moitísimo dende o punto de vista defensivo e ofensivo, que tivemos que traballar a remos 40 minutos, como sempre pasa, para que nos podamos gañar un partido. E iso é o que me fai máis feliz ao marxe de cuestións técnicas ou tácticas, non? Porque Guipúzcoa nunca se despegou, sempre estivo preto de nós, notábamos o seu alento aí cerca da Calouga e levounos a ter que traballar moito e ben, non? A estar moi concentrados, cada erro que tiñamos o pagaban, non éramos quen de dispararnos ata, bueno, eses últimos tres minutos onde fomos quen de encontrar o camiño do aro e a distancia disparouse ata, non? Que reflexa o marcador. Moi ledo porque penso que a lección que temos que aprender é que nós para gañar un partido temos que estar 40 minutos traballando, non? Por eso estou moi contento. Sí. Moi traballada, non penso, moi traballada. Cada posesión exixiu-nos porque eles, cando collemos unha pequena vantaxe, eran quen de subir o nivel defensivo. Tivemos que traballar moi moi duro cada bloqueo, tivemos que traballar cada liña de pase, atrás tivemos que estar defendendo 20 e pico segundos, non? Polo seu ritmo de xogo, seu ritmo de xogo longo, exixía que tiveremos que estar ata o último segundo, non? Hai un montón de canastas tamén que nos meten aí no final da posesión porque non che permiten relaxarte, non? E entón, por eso, polo que estou máis contento por dar esa faciana de equipo sólido durante todo o partido. Sí, estivo ben, ademais en momentos importantes, non? Eu penso que isto é algo para él que non é novedad, porque leva facendo toda a súa carreira como xogador, non? E hoxe, pois, estivo francamente acertado, porque ademais fixo, me parece que foron 11 tiros e fixo 7 canastas, non? E sobre todo en momentos importantes onde o partido estaba a xogarse, non? E na arrancada definitiva el foi importante. Pero, bueno, pues terá partidos como este, pero que para un rookie como él, que a estas alturas de liga, que van 5 partidos, este a promediar 10 puntos, é para estar contento. Pero, lóxicamente, cando moitas veces falamos do sarampión, este que ten que pasar os rookies, do paso do tempo, pois Tyler terá que acostumarse, seguir pasando, e estou seguro de que aínda veremos unha mellor versión do xogador. Sí, eu penso que todos, non? O bo que ten o perímetro, que os 4 xogadores teñen capacidade para anotar e cada un aporta as súas características, ademais que son diferentes, non? Porque os 4 son distintos, cada un ten unha cousa boa e entón traen ese bagaxe para facer mellor o equipo, non? Pois Benji axudounos con algunhas situacións de posteos, non? Pois Adam con esa verticalidade que ten a parte do tiro, Tyler ca definición e Santi, que non estivo acertado, tamén tomou moi boas decisións, non? Por 3 tiros que fai, que erra, está solo, non? O bo que ten un equipo que ten xente que pode aportar. E agora porque falamos dos 4 xogadores do perímetro, pero penso que todos, non? Os 3 bases e os 5 pivots tamén aportan. O Xichagoyen tamén foi moi importante, con un par de rebotes, varias accións defensivas, non? Cando a priori é o quinto pivo do equipo. Era
Bueno, todo, lógicamente, dentro de la táctica, pues intentas buscar las ventajas que puedas encontrar en algún emparejamiento individual, pero lo hacemos nosotros y lo hacen todos los equipos de la Liga. Hay momentos donde las tienes, momentos donde no las tienes. Bueno, forma parte de la táctica colectiva y, lógicamente, está trabajado y entrenado.